A Xunta de Galicia toma unha decisión importante para esta cidade, moi importante, sin lugar a dúdas, esa obra que se vai a cometer aí, conxuntamente co auditorio e conxuntamente co Lucus Augusti, serán das obras máis importantes que se fixeron nos últimos anos na cidade de Lugo. Pero é que a maiores de todo eso xa non é a obra en sí, senón é os servicios que vai a prestar o que ali se pretende facer por parte da Xunta de Galicia. Ali vai un centro de rozas, por lo cual novas tecnologías e novo emprendemento, vai unha central de biomasa, vai unha residencia de a terceira edade con 75 postos de traballo e 120 plazas. Ali van as dúas oficinas de emprego que temos en este momento en esta cidade. Vai o primeiro centro integral de saúde de Galicia, do cual vai ali albergar moitos servicios, e ali tamén iba contemplado pois a comisaría. Esperamos tamén que por parte do goberno central se respete. Nós tiñamos un problema que era un problema de fechas importante co centro de ensino que vamos a facer no Sagrado Corazón, non? E aí levábamos 4 meses ou máis que a licencia pedida. Todo estaba ben, porque eu entendo que vostede cando pide unha licencia, se hai algo mal, pois bueno, hai que requirilo. Se non requiren, cando menos, claro. Se entende que toda esa documentación que se presenta está ben. E eu me vi na obriga de ter que reunirme co Consello Escolar, neste caso ca APA e ca dirección do centro, para decir, mire, se nosotros en 15 días non temos licencia, nosotros non podemos ter listas as obras para que os críos esteñan en ese colegio no curso 2020-2021. Atrasaríamos un curso, polo cual pasaríamos ao 2021-2022, non? É certo que o sistema hoxe está subsanado. A raíz de aí se nos otorgou a licencia e punto. Pero hoxe temos varias licencias todavía pendentes. Temos licencias para obras que vamos a facer na muralla. Levamos con un tema de o túnel que apareceu na muralla, que efectivamente temos a licencia, pero nós temos que firmar un convenio co concello, porque para pasar para o túnel hai que pasar por uns terrenos que son municipales. Eu creo que hoxe naide discute na cidade de Lugo que as obras importantes desta cidade fainas a Xunta de Galicia. As obras importantes e das poucas que se fan na cidade, fora da Xunta de Galicia, non vexo grandes investimentos na cidade de Lugo. O auditorio. No auditorio, de momento, o Concello de Lugo non inverteu ningún solo euro. Os terrenos eran da Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia inverteu 22 millóns de euros en ese auditorio e agora temos que seguir invertindo e temos que seguir adiantando diñeiro porque o Concello de Lugo non quería poñer a parte que lle correspondía para poder amueblar ese auditorio e poder abrirlo, neste caso, aos lucenses ou a calquer veciño da provincia, con unha das mellores infraestructuras culturais que temos, sin lugar a dúdas, na provincia, pero unha das mellores infraestructuras culturais que temos na nosa comunidade autónoma. Primeiro, o PP ten que aspirar a gobernar solo, ten que aspirar a ter a maioría absoluta por parte dos lucenses. E de non ser así, pois, claro, terá que, se é o máis votado, terá que procurar chegar a patos. É certo que o Partido Popular empezou de menos a máis, e iso é moi importante nunha campaña electoral. Quen lle fala tuvo a honra de dirixir varias campañas electorais, e cando é máis preocupante é cando un empeza de máis e ven a menos, porque iso é que as cousas na campaña nos están facendo ben. É certo que o Partido Popular empezaron dándolle 7 concelleiros, de 7 pasou a 8, as enquisas lle dan no día de hoxe, creo que lle dan 9 concelleiros, danlle a forza máis votada no Concello de Lugo,
E esa é unha boa señal. O que haxe outros partidos que poden entrar na Diputación non vexo moi factible. E de entrar, solo vería factible que entraría un partido, porque sabe vostede que a elección dos diputados é unha elección indirecta e non é cuestión de que se presente moitos na provincia, porque elíxense por partidos judiciais. Sí, sí. E creo que solo tería unha posibilidade, indolle moi ben as cousas, Ciudadanos no Partido Judicial de Lugo, que é un partido judicial moi grande. Hoxe naide discute que o goberno de Galicia é un goberno estable, naide discute que o goberno de Galicia fixo ben as cousas, e máis, estes días estamos a licitar e a adxudicar obras con cargo ao superávit que tuvemos o ano anterior, por valor de 125 millóns de euros, dos cuales a provincia de Lugo tamén é unha gran beneficiada de esas obras e iso é fruto de esa estabilidade.